O Concello de Meis está a gozar dunha das súas festas máis importantes, as festas de San Bieito, e polo de agora as cifras de visitantes son de récord, especialmente no que se refire ao seu acto central, a Festa dos Callos. Miles de persoas achegáronse a Meis para gozar desta festa gastronómica. As 5.000 racións coas que contaba a organización quedaron esgotadas. Sí, este ano, está vendo moitísima xente, eu creo que se van a agotar as racións de callos. Esos lotes son para mesas reservadas, tivemos récord, puxemos máis mesas reservadas que outros anos e se reservaron todas xa desde fai semanas. Os visitantes destacaron o sabor do produto estrela de Meis e o gran ambiente co que se celebra a festa. A edición 31 da Festa dos Callos e temos o privilegio de estar hoxe aquí, poder cantar para todo o mundo e pasalo ben. Genial, tremenda, la cola llega hasta 5 kilómetros de distancia, la gente quiere callos. Ben, moi vos. Un espectáculo, Meis é todo un espectáculo, Meis en general é todo un espectáculo. Todo un espectáculo. Claro. Vexo que callos si e viño tamén. De todo, de todo, de todo. Buenísimos, digo yo de verdad. Eu pensei... O segundo ano que vimos aquí, maravillosos. Maravilloso. Maravillosos. E o viño? Espectaculares. O viño empezamos a entonar un pouquiño. Sí, todos os anos veño e ben, de maravilla, sentan de maravilla. A verdad que a asistencia é como todos os anos, moi numerosa e aparte moi ben a distribución e a xente que fai isto hai que dar un aplauso moi grande, de verdade. Maravilla total, non te digo máis, tú mira para aquí. Servido. O viño tamén, de boa compañía, que máis queremos? É unha maneira de sociabilizar tamén que temos. Pois moi ben, de festa, día soleado, maravilloso todo, moito ambiente. Durante as festas tamén tivo lugar a ruta BTT dos Callos, na que participaron máis de 400 ciclistas. Pues sí, muy bien, complicada, pero con alegría, hay que cogerlo. Sí, no, os callos antes, ahora para a casiña que toca. En canto á parte musical, a festa contou coas actuacións de Xavier Díaz e as adufeiras de Salitre. Este luns será a quenda de Lontreira e do DJ Bruno Canario, e as festas pecharán mañá co grupo flamenco. Ademais, na vila non faltarán as misas, os pasacalles, as actuacións da banda de música ou as actividades pros máis pequenos.